Durante os próximos días, a partir de hoxe, Xaves TV1 ofrece reportaxes do acontecido na Festa do Lázaro de Verín 2017. Inicias a serie con a abertura da primeira feira do libro, inserida no ciclo que ten unha duración até o mes de agosto e denominada Feiras do Libro de Galicia. Fican algunhas reflexões dos convidados. Os libreiros galegos traemos a esta terra de augas, viño e vos santar o complemento esencial para sermos protagonistas dunha chamada arrebato contra a xeira de dignidades que diariamente nos están estremecendo dentro dos medios de comunicación. As administracións públicas temos a obriga de achegar a cultura a toda a sociedade, pois trátase dun dereito das persoas con independencia do lugar no que nazcan ou residan. Entre as prioridades da acción de goberno da provincial, a cultura estará sempre entre as súas prioridades. O amor por a lectura debe ser unha constante na vida da persoa. O libro galego iniciará tamén o seu periplo nas feiras profesionais máis relevantes do mundo. O lunes será a Feira do Libro Infantil e Juvenil de Boloña, en Italia, que dará paso despois a de Buenos Aires, Frankfurt e Guadalajara, en México. O noso agradecemento ao Concello de Verín e á Deputación de Ourense pola imprescindible implicación nesta Feira do Libro, e permítame tamén que estenda este recoñecemento á Biblioteca Municipal de Verín, moi presente na feira e que debe ser o referente ao longo de todo o ano desa alimentación de lecturas imprescindibles para que Verín medre e para que a cidadanía deste lugar e desta comarca goce dos libros e da lectura. Quero darlle as gracias aos libreiros presentes, xa que co seu traballo nos dan a oportunidade de ir a mundos que están máis aló de nós mesmos. Neste Lázaro abrirán tamén a temporada das Feiras do Libro de Galicia, 16 en total, que servirán de plataforma, entre outros, aos nosos autores da nosa comarca, que tamén tenen moito que decirlle ao mundo. Dende o punto de vista histórico, sería lóxico que esta feira comenzara sempre en Verín. E veredes por qué. Alá, polos anos 90, no século XV, e por motivos que se descoñecen, a Casa de Monterrey adquiriu as prensas e os tipos móviles necesarios para imprimir libros. Parece probado pola documentación que entre esas datas que falei antes, ya de principios do siglo XVI, a imprenta permaneceu de Monterrey. O pregoeiro Xosé Carlos Caneiro, na súa intervención, fez referencia ao Val de Monterrey e aos libros, suliñando que o amor a Verín non é exclusivo de ninguén, que a verdade absoluta tampouco, que os libros nos ensinan que na diferencia, en a discrepancia, na libre opinión, repousa a esencia dunha sociedade máis xusta e próspera. E así con eles, cos libros, na Praza da Merced da miña vila, onde na Academia dictaba leccións sobre Inés, a quen quixen honrar neste pregón. Aquí digo, declaro inaugurada unha nova edición desta feira que debe durar e perdurar mentre a lúa sexa lúa e terra, a nosa terra. Posteriormente, os intervinientes no acto facen unha visita aos protagonistas, os libros e os libreiros. En simultáneo, Carlos Caneiro presentou o seu último traballo intitulado Todas las vidas de Madame Bovary.